No episodio 12, o papel de Tristan será interpretado por Banio Dinossauro. Yugi, poderia brincar con ustedes? Sinto Bakura, son personaxes principais. Xogar xogos de cartas é moito mellor que facer os deberes. Anime de cae para os merdas. Agora só teño que restar os 3 puntos de defensa, meus puntos de ataque... Espera, como fago? Oficial, es un idiota. Quero te, tía min, sonche moi feliz. A canción de Tristán aprendeume unha lección valiosa. Teño que aprender a ser o mellor da lista. Tes que axudarme, Yugi. Déxame ver a túa baralla. Oh, tío, a súa baralla é moito máis poderosa que a miña. Uau, amigo negro. Tío, que tela. Deus, Joey, as túas cartas son inútiles. Sabes que? Por que non les facemos destas, imos a visitar o avó e te preparamos unha nova super baralla especial? Grazas, Yugi. Sempre es atento comigo. Soldado do caos. Ninguén debe coñecer o noso amor prohibido. Ei, avó de Yugi. Entrenaríasme para ser o campeón de monstruos de duelo? Moi ben. Requeriránse horas de rigoroso adestramento fora de pantallas. En serio? Non teño ningunha montaxe de adestramento? Quen te crees que es? Rocky Balboa. Benvidos ao campeonato original, onde as miles de comedias van a ter un duelo sen importancia. Non podo creer que esteamos retransmitindo isto por televisión, señores. Tío, adoro a canle de xogos de cartas. É casi tan boa como a de ver a pintura secar. Hai un paquete para ti, Yugi. Espero que non usases de novo a miña tarxeta de crédito para mercar mercadotecnia de monstruos de duelo por eBay. É de Industrial Illusions. Pregúntame se escoitaron acerca da miña victoria contra Kaiba. Sí, eses xogos de cartas son grandes noticias. Eclipsaron completamente o feito de que Kaiba secuestrou que Espereza o boteabo. Ei, mirade, estou na tele. Pero que dis, Tristan? Es un dinosaurio púrpura. Weevil, mira isto. Amo dinosaurio e cornudo. Cáchalo. Sí, sí, Es de o teu turno, ou que? Estos son sinais. Estes quichos son meus familiares. Entón vou atacar, ou que? Activache a miña carta trampa, mona. Imposible. Fogo, sí, Isto apesta. Vou ir coller os nachos. Damas e cabaleiros, imos escoitar a Maximilian Pegasus. Felicidades, señor Underwood. Ven aquí o seu trofeo. Agora, permíteme celebrar a túa victoria sen valor ningún, anunciando un concurso moito máis interesante cun título máis apetecible para todos. Guau, esa nada é preciosa. Ei, hai un casete no paquete. Só espero que non sexa unha desas fitas malditas que están rumoreando estes días. 7 días. Toma, sabía. Certo, Yugi-chan. Só faltan 7 días para o reino do duelista. E para obrigarte a entrar, vou forzarte a xogar un xogo da escuridade. Gañan 15 minutos e liberarei os teus amigos. Está ben para min, Pegasus. Vencereite coas cartas que collín de... Quero dicir, as cartas que Joey me deu. Non vencerás a ninguén con esta carta de dragón. Podes ler a miña mente? Sí, Faraón-chan. E podo ver que ti e Meseu temos algo moi grande en común. Que se supón que significa? Non é obvio? Mira, amigo, só porque posúa o corpo dun adolescente non significa que sexa... Oh, vamos, Faraón-chan. Non sexas obtuso. Referíame aos nosos obxectos milenarios. Oh, xa sabía. Que dirías se te dixera que realmente non creei monstruos de duelo? E que está en realidade baseado en duelos místicos organizados por poderosos faraóns varios milenios atrás. De que estás a falar, Pegasus? Estes faraóns pelexaban con monstruos e máis reais. E como podes imaginar, un acordo máis emocionante co produto rebaixado que creei. Espera un minuto, estás usando este monólogo para escotar o tempo. Home, funcionou, non si? Es un trampón. Non, a miña estrategia era simple... Ei, xente, Pegasus é un sucio trampón. Oh, así que vai ser así, non é? Está ben. A ver como se apaña teu avó, sen a súa alma. Oh, sou un vilán tan ambiguo. Fillo de p***, convertíchelo nun mimo. Avó, avó. Yugi, aparta da ribeña. Sí, estábamos vendo iso. Come on, let me hear you say it just once. You're insane. No! No, the other thing. Superman will never...